O Boiro Voleibol volve a dar un paso máis na súa recente historia. Despois do seu ascenso á máxima categoría do vólei nacional, a Superliga masculina, logrou clasificarse para a Copa do Rei, unha competición que arrancará mañá venres nas Palmas de Gran Canaria, en na que tomarán parte os 8 mellores equipos da primeira volta da Liga regular. Ademais dos boirenses estarán presentes o vixente campeón, o Club Voleibol Teruel, o Volei Palma, o Unicaja Almería, o Melilla, o Manacor e o Ibiza, ademais do club anfitrión, o Club Voleibol Guaguas. Este último será ademais o rival do Boiro en cuartos de final. O encontro terá lugar ás 5 da tarde, hora peninsular. Será retransmitido vía streaming e poderá seguirse a través da canle de YouTube da páxina web da propia Real Federación Española de Voleibol. A competición, que será a eliminatoria directa, preséntase moi aberta, sen un club a priori favorito para levarse o título. O Guaguas agardará facer valer o seu factor como locatario nos dous enfrontamentos disputados este ano na Liga regular contra o Boiro Voleibol. Conseguiron levarse a vitoria, algo que os boirenses pretenden que non aconteza. De conseguir o triunfo, o Boiro Voleibol enfrontaríase ao día seguinte en semifinais, co vencedor da eliminatoria entre o Unicaja Costa de Almería e o Melilla Sport Capital.